Creo que merece a pena decir, de xeito firme, que aínda non se inventou ningún artefacto que poida ser capaz de calar a forza das ideas deste partido. Si esas persoas, si os autores destes feitos acontecidos nas 2 noites pasadas creen que os seus actos van a cobardar, van a intimidar ou van a impresionar as xentes, os militantes, os cargos do Partido Popular de Galicia, están completamente equivocados. No Partido Popular de Galicia estamos moi tranquilos. No ámbito territorial onde se produciron estes ataques están os nosos compañeiros moi tranquilos. Esta mesma mañá eu tive a ocasión de conversar cos nosos presidentes de Nigrán e de Gondomar para transmitirlles o noso apoio claro, saber que estamos ao seu carón e, desde logo, pois, puden percibir que, efectivamente, que estaban tranquilos, que estaban máis motivados ca nunca e que, sin duda ninguna, teñen toda a ilusión para seguir traballando por un proxecto como é o proxecto do Partido Popular que realmente todos creemos que merece a pena e que este tipo de actuacións para nada nos van a frenar nas nosas ideas e nas nosas intencións de traballar por Galicia e de traballar polos nosos veciños en todos os rincóns de Galicia.